Falece a veciña da Illa de Arousa que resultou ferida o pasado luns na explosión da súa vivenda. A muller de 43 anos estaba ingresada na unidade de queimados do Hospital Universitario da Coruña dende o momento do accidente, pero finalmente morreu esta mañá debido á gravidade das súas lesións. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta e outras informacións. Antes repasamos a actualidade nos titulares. As obras de rehabilitación dos edificios centrais do Museo de Pontevedra poderían iniciarse a finais do 2025. A actuación contempla a construción dun paso soterrado de 500 metros cadrados que una o Castro Monteagudo e o García Flórez. Rianxo ten a licitación a dotación de mobiliario para as vivendas sociais. O Concello apura tamén a aprobación do regulamento de seu uso. A Asociación Adegas do Salnés Terra de Azorei e a Universidade de Santiago volven cunha nova edición do Foro do Albariño. A cita abordará o reto da digitalización no sector vitivinícola. Pontevedra xa exerce como capital do cómic. Hoxe comezou o Festival de Banda Deseñada Vedra Gráfica. Na Carpa da Ferrería están presentes 24 postos de librarías e editoriais e pasarán ao redor de 40 autores. Uns 150 deportistas participarán este domingo na sexta edición da Travesía Nado Illa de Rúa. A recadación irá destinada íntegramente á Asociación Española contra o Cancro. Estamos nas novas do día, comezamos. Falece a veciña da Illa de Arousa que resultou ferida o pasado luns na explosión da súa vivenda. A muller de 43 anos estaba ingresada na unidade de queimados do Hospital Universitario da Coruña dende o momento do accidente, pero finalmente morreu esta mañá debido á gravidade das súas lesións, con queimaduras de terceiro grao nun 20% do corpo. Todo apunta a que a explosión debeuse a unha posible fuga ou problema na instalación de gas que non se detectou. Ao parecer, a deflagración puido suceder no momento de activar a caldeira de gas. No momento do accidente tamén estaba na vivenda o fillo da falecida, que resultou ileso. As obras de rehabilitación dos edificios centrais do Museo de Pontevedra poderían iniciarse a finais do 2025. Así o anunciou hoxe o vicepresidente da Deputación de Pontevedra. Rafa Domínguez presentou tamén outros dos detalles do proxecto para a consolidación, restauración e interconexión dos dous inmobles que levan pechados ao público 11 anos. A intención é construir un paso soterrado de 500 metros cadrados que una o Castro Monteagudo e o García Flórez. A Deputación de Pontevedra última proposta para a consolidación, restauración e interconexión dos edificios Castro Monteagudo e García Flórez, coñecidos como os edificios centrais do Museo de Pontevedra. Non só se trata de que sea un museo estos dos edificios, sino que estos edificios tienen que tener el protagonismo fundamental y ser parte del museo. Creo que es no solo bueno para la ciudad, sino que es admirable que la persona encargada de la recuperación de estos edificios históricos de la ciudad no solo piense en dar un contenido para el museo, sino que tenga la sensibilidad de que los propios edificios sean parte del museo y sean parte de la historia de Pontevedra. O proxecto mantén a conexión soterrada dos dous edificios. Así construirase un paso de 500 metros cadrados que os una, en lugar do de 2.000 metros cadrados proxectado inicialmente. El paso subterráneo, para que haya un paso circular, es imprescindible, lo que se ha reducido a la mínima expresión. En un momento se hablaba de 2.000 metros cuadrados, ahora me dicen en torno a los 500, algo más de 500 metros cuadrados y repito, se está siendo muy sensible con los vecinos para que eso provoque el menor perjuicio posible en los vecinos. Atendendo a suxestión de patrimonio, os edificios recuperarán a cor branca das fachadas co encalado exterior. A entrada e saída aos inmobles farase polo mesmo punto, deseñando un percorrido circular. Tamén se integrarán os xardíns do García Flórez, favorecendo o seu uso. En el García Flórez lo que se hace, digamos, es que lo que se ve ahora como un jardín, que funciona un poco como un fondo de saco y al final parece que no tiene uso porque queda un poco desintegrado. Si solo accedes desde la calle de las Flores, es decir, es una calle alta, que está alta en el medio, estrecha, con menos frecuencia de uso,
Lo que se pretende ahora es que el jardín pueda ser una situación, digamos, más conectada a la trama urbana, con lo cual se favorece su uso. Segundo os cálculos da Deputación, as obras poderían comezar a finais de 2025, data que podería comprometer os fondos europeos concedidos pro proxecto cun prazo que remata en marzo de 2026. Hay unos fondos europeos que cuando se solicitaron ya se sabía que no se cumplían los tiempos objetivos. Por lo tanto, estamos ahora mandando los cronogramas de cómo va a ser y negociando cómo va y qué va a pasar con esos fondos europeos que, repito, cuando se solicitaron se presentó un cronograma que sabían que era absolutamente imposible de cumplir. O proxecto contempla tamén a recuperación da recreación do camarote de Méndez Núñez e a creación dunha tenda de venda de obxectos relacionados coas obras de arte do museo. Rianxo ten a licitación por un importe duns 19.000 euros a dotación do mobiliario para 6 vivendas sociais situadas na Rúa dos Mestres. O Concello apura tamén aprobar os criterios de adxudicación e ordenanza fiscal que regulará o seu uso. Rematadas en 2020 grazas a unha subvención do Instituto de Vivenda e Solo para destinalas tras a súa rehabilitación a uso social, as vivendas dos mestres seguen a día de hoxe baleiras, entre outras cuestións pola falla de mobiliario. A principios deste mes o Executivo local sacaba a licitación por un importe duns 19.000 euros a licitación do mobiliario, que permita poder empregalas. Había cuestións que quedaban pendentes e fundamentais para poder cumprir con ese obxectivo. Unha delas era acompañar a rehabilitación das vivendas do seu correspondente mobiliario. Non poderíamos poñer a disposición poñer a disposición da xente unhas vivendas de uso social sen estar completamente equipadas e de unha maneira axeitada. Entonces, quedaba esta fase pendente que se fai, ademais, con a aportación da Diputación, esta licitación, ademais de cunha cantidade tamén de fondos propios. Fai uns pouquiños días que se abre esta licitación, está ainda aberta a posibilidade de que as empresas interesadas poidan presentar as súas ofertas. Ao mesmo tempo, o Concello traballa tamén na elaboración da ordenanza que regulará os criterios de adxudicación e o seu futuro uso. Seguimos traballando, xa se empezara, pero se cadra ahora dunha maneira máis intensa para tratar de facer todo de vez. Estamos traballando no regulamento de uso destas vivendas, nas bases para que as familias, persoas interesadas en acceder, vexan cales son os criterios para poder facer un traballo que se está desenvolvendo na área de servizos sociais, fundamentalmente, cunha ollada tamén aos exemplos que temos xa encima da mesa de consellos que seguiron un camiño semellante. En paralelo tamén temos que desenvolver unha ordenanza fiscal que será que regule as condicións de acceso a elas dende o punto de vista económico e cal será a cantidade que teñen que abonar, unha cantidade sempre pequena en comparación ás cantidades de mercado. Dende o Concello confían en que estes trámites poidan estar rematados xa a finais do verán, para que entren en funcionamento xa a principios de 2025. Por outra banda, o Concello rianxeiro vende a adxudicar tamén as obras para a ampliación da rede de abastecemento de auga no lugar da Casilla, na parroquia do Araño. Segundo informaron fontes municipais, os traballos serán executados pola empresa Mecano Obras e Reformas SL e contan cun orzamento de preto 210.000 euros. A actuación permitirá dar servizo de auga para consumo a todas as vivendas do núcleo, ao redor dunhas 30. O Partido Popular de Pontevedra acusa o Concello de incapacidade negociadora e de realizar continuos desprezos aos traballadores municipais. Esta mañá, Rafa Domínguez e Pepa Pardo mantiveron un novo encontro cos seus representantes sindicais. Exixen á concelleira de Persoal, Eva Vilaverde, que asuma as súas responsabilidades. Ademais, levarán unha moción ao Pleno para que se faga efectivo o Plan de Igualdade do Concello. Por eso nosotros insistimos en que es necesario que negocien, en que es necesario que vuelvan a la senda del respeto hacia los trabajadores del ayuntamiento, que velen porque desempeñen sus trabajos en unas condiciones dignas, en unas condiciones adecuadas y que solo a partir de ahí podremos tener una administración total y absolutamente eficaz y eficiente, porque son unos trabajadores que desempeñan muy bien sus puestos de trabajo, pero que necesitan además tener los métodos y los mecanismos que sean necesarios.
Boiro organizará visitas guiadas este verán aos castros de Neixón. A través delas, o Concello busca a promoción do Centro de Interpretación e tamén un dos recursos turísticos máis importantes que ten o municipio. A Concellería de Cultura e Turismo ofertará este verán visitas guiadas ao Centro Arqueolóxico do Barbanza, en Neixón. As visitas, totalmente gratuitas e para un máximo de 25 persoas, desenvolveránse de xullo a setembro. A través desta actividade, o Concello busca promover o centro e tamén dar a coñecer un dos recursos turísticos máis importantes cos que conta o municipio, como son os castros de Neixón. Pola mañá teremos horario de visita ás 11:30 e a 1:15, e pola tarde teremos ás 5:30 e ás 7:15, vale? Mais ou menos a visita será programada para 25 persoas, porque para que sea agradable e para que se escoite ben a explicación, os grupos preferiblemente serán de 25 persoas. Ademais das visitas diarias ao Centro Arqueolóxico, programaránse 2 visitas especiais aos castros de Neixón. Excepcionalmente, temos preparadas para o día 20 o día 27 de xullo 2 visitas un pouco máis especiais, unhas enfocadas a familias, queremos que veñan todos os membros das familias, nenos, rapaces, abuelos, todas as persoas que formen un núcleo familiar. E a visita será ás 11:30 da mañán. E despois, o día 27 de xullo, dámoslle unha volta de tuerca a estas visitas, porque sabemos que veñen moitos usuarios con cans a pasear os castros de Neixón. Entón, tamén temos unha visita guiada preparada para o 27 de xullo para aquelas persoas que queiran vir e que veñan acompañadas de cans, do seu animal de compañía. Para máis información e inscripcións, os interesados deberán poñerse en contacto co propio Centro Arqueolóxico do Barbanza no teléfono 647 92 22 10 ou no enderezo electrónico info@centroarqueolóxicodobarbanza.org. Os días 4 e 5 de xullo celebrarase unha nova edición e xa van 12 do Foro do Albariño, unha cita organizada pola Asociación Adegas do Salnés Terra de Asorei e a Universidade de Santiago de Compostela. Desta volta, a intensa programación abordará o reto da digitalización no sector vitivinícola. Un ambiente que faga vivir desde San Martiño como se debe facer as empresas a nivel europeo, a nivel actual, e que apostan pola digitalización, a calidade e a internacionalización. De todo eso queremos reflexionar, escoitar, aprender e falar. E así, con todas esas cousas, tamén nos vai axudar a elaborar un mellor albariño e nos vai a axudar a ser unha mellor empresa. O curso está dirixido ao alumnado, profesorado universitario e DFP, profesionais do sector do viño e público en xeral que teña interese por achegarse ao mundo do albariño e as tendencias e novidades dentro do sector, ofrecendo ademais unha mirada transversal e multidimensional. Algúns dos relatores deste foro serán Amparo Alonso, catedrática da Universidade da Coruña e presidenta da Asociación Española para a Intelixencia Artificial, ou Gumersindo Feijó, vicerreitor de Transformación Digital e Innovación da Universidade de Santiago. Haberá tempo tamén para a práctica, así presentaránse exemplos de digitalización e automatización levados a cabo por empresas como Sigena Bodegas, empresa especializada na instalación e tecnoloxía dos procesos de produción do viño nas adegas, ou exemplos de aplicacións de software ou móvil para a xestión de viñedos, como Isagri, Farmable ou Osigris. Tamén terán oportunidade de escoitar a experiencia da empresa Gealsa, un referente no sector primario Arousán. Outros convidados son a Asociación de Bodegas Familiares da Rioja ou a Asociación de Elaboradores e Viticultores Corpinant, marca colectiva da Unión Europea nada coa vontade de distinguir os viños escumosos elaborados no corazón do Penedés. Tempo para a publicidade, voltamos de contado.
Pontevedra xa exerce como capital do cómic. Esta mañá inaugurouse o seu Festival da Banda Deseñada, o Vedra Gráfica. O epicentro é unha carpa instalada na Praza da Ferrería que dende primeiro momento buliu de xente asomando os stands das diferentes librarías e editoriais que participan. É un salto cuantitativo, conseguimos pasar de unhas pequenas xornadas cativas de un fin de semana a facer crecer isto 4 días, pero as exposicións van estar ata casi finais do mes de xullo. Disfrutade da ABD. A ABD é unha das artes probablemente máis completas, só nos falta a música e realmente creo que hai BD para todas as idades. Así que disfrutade, regalade BD e lede BD, que é o máis divertido que podedes facer nun día soleado como de hoxe. A nós en Pontevedra gustanos ser referencia de moitas cousas, humildemente somolo de urbanismo, somolo de loita contra o cambio climático, somolo tamén de actividades culturais, somolo tamén de animación á leitura, o Salón do Libro é unha maravilla, eu creo que é único no Estado, pois agora tamén nos apuntamos á banda deseñada e este festival eu creo que, se non único, un dos poucos festivais desta categoría. Vedra Gráfica prolongarase ata o domingo. Durante este tempo, na carpa da Ferrería localizaránse 24 postos de librarías e editoriais e pasarán ao redor de 40 autores, con nomes como Emil Bravo, Bartolomé Seguí, Bea Lema ou Aneque. Tamén estará o galego Miguel Anxo Prado, que será homenaxeado nesta edición. Ademais, haberá exposicións como unha mostra sobre o proceso de creación do libro de Prado Presas Fáciles Boitres, 45 anos de cómics para sobrevivintes sobre os 45 anos da editorial A Cúpula ou a mostra da idea ao cómic. Tamén haberá espazo para o cinema con proxeccións relacionadas coa banda deseñada e xornadas profesionais con masterclasses e relatorios sobre fisioterapia ou intelixencia artificial. A Pobra acollera esta fin de semana unha nova edición do Simposio de Odontoloxía organizado polo Atlantic Dental Institute. Nesta 18ª edición abordará as posibilidades do entorno digital aplicadas á atención odontolóxica, así como as novas ferramentas para optimizar a xerencia dunha clínica. Este ano a cita cambia de emprazamento e se desenvolverá no Teatro Elma, que conta co maior aforo para acoller os 150 profesionais xa inscritos no Congreso. Ademais das conferencias a cargo de destacados especialistas a nivel internacional, o programa inclúe tamén unha xornada previa de formación práctica. Ribeira acollerá 2 actuacións no marco do Festival Internacional de Narración Oral Atlántica. Serán os días 5 e 6 de xullo e correrán a cargo de María Pontraja e Dani Blanco e Cepomar, respectivamente. O edil de festexos Fran Suárez Puerta daba a coñecer esta mañá 2 actuacións enmarcadas no Festival Internacional de Narración Oral, Atlántica, que terán lugar na localidade. Serán os días 5 e 6 de xullo. O primeiro día a actuación correrá a cargo de María da Pontraja e desenvolverase no Lavadoiro de Penisqueira. A segunda das actuacións previstas terá lugar no Parque de San Roque, con Dani Blanco e Sepomar. As 2 actuacións serán de balde ás 9 da noite. En primeiro lugar vamos a contar ca actuación de María da Pontraja, que se chama A Volta dos Contos. Esta terá lugar o 5 de xullo ás 9 da noite no Lavadoiro da Penisqueira. O obxectivo é poder dotar de valor, como xa dixen antes, este lavadoiro, xa que é un entorno idílico para poder levar a cabo actuacións deste tipo destinadas tanto a persoas de Ribeira como a turistas que veñan e podan coñecer unha actuación que o que vai poñer en valor son distintos contos enfocados hacia a muller, as voces e a historia das mulleres. En segundo lugar, vamos a contar ca actuación de Dani Blanco como narrador e de Sepomar ao acordeón, cunha actuación que se vai titular Contos da Revolución entre Brasens e Neiravilas. Esta actuación terá lugar o día 6 de xullo, sábado, ás 9 da noite, no Parque de San Roque. O Concello de Muros pon en marcha unha campaña para a celebración do orgullo. Coincidindo co comezo das súas festas patronais, organizarán diversas actividades como unha festa Oli, actuacións musicais e o acto institucional coa lectura dun manifesto.
As festas patronais de San Pedro en Muros contarán este ano cun cartel máis amplo ao incorporarse ás celebracións do Día do Orgullo LGTBI. Ademais da concentración e lectura de manifesto prevista para mañá, haberá unha festa Holi a partir das 7 da tarde. Que denominamos Muros con Orgullo, que vai ter lugar no Curro da Praza este propio venres a 7 da tarde, coa animación dunha discoteca móvil con diversas sorpresas ao longo de todo o día. As orquestras Miramar e Claxon completarán o programa desta festa, coa que o Concello pretende reivindicar a diversidade e a igualdade de dereitos. Somos un pobo diverso, un pobo acolledor con todas as persoas e creemos que xa é hora de darlle visibilidade ao colectivo LGBT e que este tipo de iniciativas teñan lugar máis alá das cidades grandes. Creemos que precisamente as vilas e os povos máis pequenos somos o lugar máis seguro para todas as diversidades, posto que por moito que se diga que nos povos sinalamos e que o povo non permite o anonimato, os povos tamén cuidamos e acollemos a nosa veciñanza e protexémonos uns dos outros. A Guarda quere atraer a canta máis xente mellor a súa festa da langosta e da cociña mariñeira. A cita celebrarase os días 5, 6 e 7 de xullo no Porto Guardés e hoxe presentouse en Vilanova de Arousa. En la fiesta de la langosta vamos a tener distintos productos marineros. La estrella obviamente va a ser la langosta y además de ello vamos a tener percebe, camarón, nécora y muchos más productos marineros. Y estamos muy contentos de estar aquí, que esta gente nos trata muy bien, maravillosamente bien. Esperamos que nos vayan a visitar a Guardia o Día da Langosta. Y allí os esperamos, el 5, 6 y 7 de julio os esperamos en la Guardia. Na estación marítima, ademais de anunciar a súa intensa programación, preparouse un pincho para adiantar a degustación de algunhas das exquisitas elaboracións que se poderán probar durante esta festa gastronómica. A cita está recoñecida como Festa de Interese Turístico de Galicia, consolidándose como un dos eventos imperdibles do verán gastronómico galego. Un dos pratos estrela, como non podería ser doutro xeito, é a langosta. Poderá degustarse enteira a 40 euros e a 25 a metade. A proposta completarase co pregón do actor Luis Zaera e diferentes actuacións musicais. Uns 150 deportistas participarán este domingo na sexta edición da travesía nado Illa de Rúa. A recadación da proba irá destinada á Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira. Este domingo disputarase en Augas de Ribeira a travesía nado Illa de Rúa. Nesta sexta edición, a proba está xa consolidada como un referente do deporte, sendo a única destas características que figura no calendario da Federación Galega de Natación. Posiciona a Ribeira no mapa deportivo náutico tamén do noso país. Unha travesía que se fai tamén en colaboración co Concello de Ribeira e tamén grazas á chega que fan grandes, medianas e pequenas empresas do noso municipio que se interesan por axudar na loita contra o cancro. Ao redor de 150 nadadores tomarán a saída dende a Illa de Rúa ás 11:30 da mañá para completar unha distancia de case 4,5 km. A hora de embarque para invitacións vai a ser ás 10:45, para as 11 embarcar os 140 nadadores e poder sair como máximo ás 11:30 que estemos xa na Illa de Rúa e proceder ao inicio desta travesía de 4 km 400 ata o Club Náutico, onde teremos tamén un dispositivo de recibimento para eles. Vexo que hai un nivel alto de participación e de xente, vos nadadores de alto nivel, non? E, polo tanto, nos encantados de estar aquí, de colaborar. O remate da proba terá lugar a entrega de premios, unha maqueta do faro de Rúa elaborada por Abraham Benítez. A xornada rematará cunha paellada cedida por Mariscos e Pescados Bomar. Dende a organización quixeron agradecer a colaboración das numerosas empresas que se suman a esta competición, coa que agardan recadar preto de 7.000 euros. A Peña Ciclista Toxo organiza a primeira mini BTT Ría de Noia. Disputarase o 7 de xullo dende o campo da festa de Santa María de Roo coa participación de máis de 400 nenos.
Uns 450 nenos de entre 4 e 13 anos participarán o vindeiro domingo 7 de xullo na primeira mini BTT Ría de Noia que organiza o Club Ciclista Toxo en colaboración co Concello. Primeira ruta mini BTT Ría de Noia. Temos os nosos compañeiros do Club Toxo, que son os organizadores, os cales temos que dar as gracias pola sempre boa disposición a crear este tipo de rutas. Pasan moito traballo, moitas horas no monte para que despois os participantes poidan disfrutar. Para o noso club é a primeira mini BTT, o primeiro evento que facemos para as escolas deportivas, é un reto importante. Este evento vai destinado a nenos desde 4 a 13 anos, disputarase o 7 de julio no campo das festas de Santa María de Ró. A proba dividirase en 5 categorías, con circuitos adaptados en función da dificultade. Son 1,5 km máis ou menos para 450 rapaces repartido en 5 categorías. Os circuitos van escalonados á dificultade de cada categoría. Nós estamos escalonando despois cada categoría por voltas. En principio serían 2 voltas para os benjamíns, 4 voltas para os promesas, 2 voltas para os principiantes, 3 voltas alevíns e 4 voltas infantiles, sempre de menor a maior categoría. Trátase dun circuito físico, pero de baixa dificultade, posto que non exixe demasiada técnica, dadas as características do terreo. Os interesados poden inscribirse ata o vindeiro mércores na web da Federación Galega de Ciclismo. Será de balde para os deportistas federados. Os que non o estean deberán aboar 5 euros pro pago do seguro. E ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. Quedan coa información do sector vitivinícola da man do programa Orixe e Calidade. Nos voltamos mañá con máis actualidade. Sexan felices.